a opción, por un lado, dunha normalidade alterada, evidentemente, non? Porque non pode chamarse normalidade a iso, e outra opción, outra alternativa sería a posibilidade dun rebrote, por tanto, dun confinamento, e poder ter que abordar pois, toda esa problemática que iso conleva e non pasar pola mesma situación que sufrimos por falta tamén de resposta da administración e de agilidade, non? E de planificación nestes meses pasados, onde, xa digo, toda a carga, todo o peso caíu no persoal laboral, no persoal administrativo, no persoal docente, e nas propias familias e no alumnado, que moitas veces tamén nos concellos que tiveron que sair ao paso para resolver graves problemas que había, por exemplo, de acceso a internet, non? Para a teledocencia, porque este país, vimos sobre todo, hai unha fenda tecnolóxica evidente, hai unha fenda tamén social que castiga sobre todo os sectores económicamente máis débiles e, polo tanto, o ensino non pode aínda por riba incrementar esas desigualdades, esas fendas, non? Ten que, en todo caso, correxilas, e aquí non houve un plan para facerlo, non? Entón, con respecto á proposta de cara ao futuro, nos compartimos a análise que fai a CIGA no sentido de que hai que prever esses dous escenarios e tomar medidas con prevención, con antelación, para facilitar resposta, que teñen que ver con cuestións, primeiro, de estudar, analizar a realidade dos centros, os cambios que se teñen que facer na propio espazo físico dos centros para poder adaptarnos a esta situación, despois tamén medidas de reforzo do profesorado, non? Sobre todo, nas medidas de atención educativa, a diversidade e ao alumnado con necesidades educativas especiais, non? Ou a reducción da ratio do alumnado, non? Que é evidente que xa era unha demanda previa, pero agora vai ser máis evidente. E tamén, despois, hai cuestións que teñen que ver coas medidas sanitarias, co ámbito sanitario, onde hai que tamén prever toda esa realidade de cada centro e os investimentos que son necesarios, non? Coa actividade preventiva e un catálogo de medidas preventivas no ámbito sanitario, non? E despois está a cuestión tamén educativa, non? Que ten que ver co cadro de persoal, pero tamén con algo que deste tipo de crises ao final acaba poñendo no foco, non? E acaba acelerando, que é a necesidade de ter outro modelo educativo, de ter outro sistema educativo e de cambiar o modelo educativo, porque este demostrou agora, nos estaba claro que é un modelo fracasado, un modelo caduco, un modelo do pasado, que temos que ir a un modelo para o século XXI que teña en conta, pois, outra, por exemplo, a necesidade de cambiar os currículos, non? Facerlos máis flexibles, e cambiando tamén os modos de aprendizaxe, porque, ademais, neste contexto, pois, é imprescindible ser antes e agora, e máis, non indo a procesos de aprendizaxe máis colaborativos e máis participativos, e tamén elaborando protocolos, que é algo que agora se demostrou evidente que non había para o ensino a distancia, non? Que é unha realidade coa que temos que contar, que non é ninguna solución, é dicir, o que demostrou tamén esta crise é que a teledocencia non é a solución, ademais de por as desigualdades sociais que hai, non temos, e iso habría tamén que plantexalo de cara aos próximos meses, nin o profesorado, nin a sociedade, nin o alumnado preparado, non? Para unha realidade como esta, e, polo tanto, hai que prevelo, non? Pero como unha cuestión complementaria, hai un rebrote no outono, non? E despois é evidente tamén que hai que, nese plan, contemplar medidas de tipo social, porque esta crise, como dixen, tamén puxo de relevo todas as desigualdades e como lle afecta esta situación e un ensino destas características a xente en función da súa situación social, económica e do seu acceso a recursos de todo tipo, entón iso tamén ten que ser compensado, corregido, sobre todo no sentido de atender a cuestión da conciliación familiar, que foi outra das grandes fendas, non, que houve neste momento, a fenda digital, por suposto, a fenda social, e tamén a atención ao alumnado que ten necesidades educativas especiais, que quedou totalmente desamparado nunha situación como esta, ademais do reforzo da auditoría e outras cuestións tamén que queremos poñer sobre a mesa, non? Despois, nunha segunda parte, se vos parece, poderíamos entrar a debullar un pouco propostas de máis alcance do programa de goberno do BNG no ámbito educativo, porque isto, digamos, que é a actuación neste contexto concreto da crise de medidas para o ámbito educativo de cara ao futuro, en xeral no ensino público, tamén para o tema da formación profesional e para outras ensinanzas, e, polo tanto, nunha segunda parte da conversa podíamos abordar estas cuestións. A minha parte, de momento, nada máis, podemos abrir unha roda, se queredes.
bueno, casi que vou a ir dando eu as palabras así para que non vos cortedes. Entón vamos a empezar por Diana e Óscar, que son os que teño aquí máis próximos na miña pantalla. Un segundo que se activa o audio. Agora sí, ¿no? Agora escoitaría, sí. Bueno, claro, son varias cousas as que comentábamos. Se nos teñimos a situación que nos tocou vivir os centros escolares, verdadeiramente foi un caos absoluto. As instruccións chegaban a contagotas, moitas veces eran contradictorias entre sí. Bueno, a instrucción do Ministerio en temas de xestión da avaliación é tan ambigua que podemos facer o que nos dé a gana, prácticamente. Bueno, é unha problemática a hora de levar a cabo as avaliacións e a xestión do curso que ven. En canto ao tema da teledocencia, como incide as novas tecnoloxías, como incidiron, eu creo que hai que prestar un poquinho de atención a este aspecto. Eu non son especialmente tecnolóxico, pero que sí que intento implementar esas metodoloxías na aula, porque é un mundo absolutamente interconectado, o mundo da sociedade informacional, e como ben decía o compañero Bará, pois seguimos dando clase como no siglo XIX, non? E ahora mesmo un proceso que veíamos que gradualmente como estaba incidindo cognitivamente nos nosos nenos ese novo medio de comunicación, de socialización que teñen entre eles, empezábamos a albiscar determinadas problemáticas asociadas a eles. Bueno, os compañeros podríamos decir centos delas, é dicir, carencia de soño, falta de fala, é dicir, cada vez son máis mudos, lles costa máis expresarse, problemas de sexting, cambiaron as relacións sociais entre eles a partir destes medios de comunicación, e se antes podíamos ter unha marxe de tempo ampla, pois este proceso se acelerou moitísimo máis. En 3 meses, a única conexión que tiveron ca sociedade e ca entorno foi a telemática, e todos eses problemas asociados que inciden no proceso de ensino-aprendizaxe dos nosos nenos, pois a mí sinceramente me preocupan bastante. Falando con moitos pais e nais, comentaban que os seus nenos, pois, que tiñan problemas de socialización, moitos deles se acentuaron moitísimo máis. É dicir, estes problemas xa estaban, eran facilmente perceptibles na ESO cando podes percibilos e tes unha ratio adecuada para percibilos. Con 30 alumnos é imposible percibir estas problemáticas que inciden nos nosos nenos. Pero o problema que temos é que ora este proceso se acelerou. É dicir, se tiñamos un certo marxen que non o tiñamos, xa tiñamos o problema, agora co confinamento esta problemática é moito máis relevante a vamos a encontrar nos centros cando cheguemos de volta. Claro, desde o punto de vista de como foi acontecendo, nós, desde un primeiro momento, o que fixemos foi unha total autonomía por parte do centro. Decidimos unha liña de traballo e non nos movimos dela, pese a ambivalencia que había nas instruccións que dábamos. Diana? Vale, bueno, pola miña parte, comentar que estou totalmente de acordo cos cambios que hai que facer de cara á flexibilidade do currículum e tamén das metodoloxías. É certo que con esta situación vimos que se incrementou a fenda tecnolóxica, socioemocional entre os rapaces con esta situación, pero tamén é certo que se cada vez queremos camiñar cara a metodoloxías máis activas, traballo cooperativo, en grupo, etc., parece que con esta situación os medios digitais cos que se contan na actualidade o que fixeron foi incrementar aínda máis esa metodoloxía decimonónica de cubrir recadros con palabras, acentuar a memorística e deixar lado que o traballo por proxectos, coordinación entre departamentos, etc. Non quero dicir que non se fixera, que de feito se fixo en algúns centros, pero quero dicir que si considero que o camiño cara o que deberíamos emprender pois dende as escolas, esta situación que reproduce unha fenda tecnolóxica non debería frenala, senón incrementala, non? E tamén se deberían tomar pois medidas neste sentido, é dicir, se temos que camiñar cara a unha maior coordinación entre as áreas e os departamentos, se temos que camiñar cara a unha aprendizaxe máis por destrezas e non tanto de contidos, unha situación así debería servir pois para que os centros ten que haber unha flexibilidade, claro, establecida de antemán, para traballar tanto o currículum, as competencias, como para traballar de outra forma entre os departamentos. Eu neste sentido falo, claro, dende a secundaria. Por outro lado,
claro, incidimos moito no aspecto tecnolóxico e nas diferencias que se produciron entre os rapaces a nivel tecnolóxico, pero nos percibimos uns desequilibrios, sobre todo a nivel socioemocional de rapaces para os que vimos que era fundamental a socialización que se produce na escola e que sin esta socialización foron incapaces de continuar con unha dinámica de traballo de constante, manter eses hábitos de traballo que había inicialmente. Ao perder esa socialización ou ese ambiente de aula se quedaron totalmente e llevaron pois determinadas carencias. Por lo tanto, creemos que é fundamental tamén implementar recursos de comunicación máis fluida co alumnado e para eso pois, considero que seguramente o Departamento de Orientación ten que ser un activo fundamental pois, nos institutos, porque a veces non é suficiente solamente coa labor de titorización que se fan dende materias determinadas, sino que se necesita pois un apoio socioemocional que acompañe os rapaces nun proceso deste tipo, que incluso tendo rapaces tendo hábitos de traballo establecidos, non tendo dificultades para afrontar o curso, se viron en situacións moi complicadas ante estas circunstancias. E, bueno, vou a dar paso a que fale máis xente e despois... Vale, dámoslle paso agora a Carmen. Vaya, ahora. Bueno, a ver, claro, a situación en primaria é que é tan diferente, estou escoitando aí a realidade de secundaria e claro, son moi distintas. Como dixen antes, eu tampouco vivín isto como esta situación tan especial dos últimos meses como mestra, non? Pero para min en primaria sí que un problema importantísimo é a ratio, non? Eu cando estaba como mestra estaba con 25 alumnos con problemas bastante, algúns con problemas moi importantes, persoais e de diagnóstico importantes e eu creo que unha atención presencial con estes 25 alumnos era moi complexa. E, claro, non sei que pudo facer a persona que me sustituiu despois telemáticamente. Eu entendo que hai alumnos que se quedaron totalmente descolgados e cos que non pudo ter ninguna comunicación, porque falo de alguna familia que é estranxeira, que non ten un idioma, os pais non teñen un idioma, os nenos malamente, entón eso a distancia me parece que, claro, que foi unha cousa, eso, pois de quedar totalmente descolgados, non? E en primaria, aparte de eso, que claro, igual nos primeiros cursos de primaria os contidos tampouco son o máis importante, porque, bueno, xa se irán dando no outro curso e tal, non é tan, claro, unha situación moi diferente ao que pode ser secundaria, non? Pero, claro, aí a relación social que é fundamental e logo outra cousa, que os nenos que se quedaron, pois, cos que traballar recursos de poder facer unha manualidade e non ter material na casa. E eu creo que eso sí que bueno, que eso que igual é moi importante nas edades máis cativas e como nai, non? Que hubo profesores que sí que se preocuparon de mandar material, pero claro, non todos, non? E entón, como vin compañeros dunha das miñas fillas que habían propostas que se lle propuñan e que non as podía facer por falta de material incluso, non? E, bueno, non sei, igual me estou liando e me estou indo de tema, perdonade. E logo, claro, se esta situación se volve a repetir, pois efectivamente haberá que poda funcionar mellor, pero eu creo que iso tamén nos demostrou que esa educación a distancia que en algún momento se intentaba meter, que en primaria me parece totalmente inviable e que eso, non está preparada a sociedade, nin o alumnado, nin o profesorado, e creo que para a primaria é totalmente desaconsellable, aínda estando posiblemente preparados, non?
Bueno, non sei, creo que como me estou liando un pouco, que fale outro e logo... Vale, vamos a continuar o orden por aquí. Vámonos cara a Ana. Vale, bueno, eu estive traballando nunha escola de educación infantil, empecé a situación de confinamento sendo mestra da infantil, todo isto fora, igual que no resto de etapas, pero e cando digo contacto directo infantil me falo de tocar, de compartir espacios, de compartir todo. Foi unha locura, as mestras do noso cole e os mestres estábamos desesperados, como podíamos facer para chegar a todas e todos en esta situación. Eu, personalmente, pois, desde o inicio decidín colaborar con Aulas Galegas, deseñando tarefas, co cual foi un proceso de aprendizaxe moi rápido, de aprender a usar Canva, de aprender a usar Geniali, de aprender a editar vídeos. De repente, en vez de ser mestra, unha youtuber, porque en educación infantil, se non te ven, se non sinten esa cercanía contigo, non enganchan. Non sabíamos como facer todo isto e, como decía o compañeiro Óscar, todo chegaba a contagotas, ás veces antes pola prensa, moi contradictorio, as familias non sabían que facer, aínda non sabemos moi ben que facer porque todavía non hai unhas medidas claras e agora estamos en proceso de entrega de notas, non houve un protocolo de como recibir a esas familias nos centros, entón, bueno, pois cada centro apañamos como puidemos, nos hoxe fixemos, pois, a verdad que me pillades en un día moi especial e quizá moi duro porque foi o primeiro día que recibimos familias no centro en todo isto, pero de forma individualizada, con pantallas, con mascarillas, e eses nenos eu agora mesmo rematei como titora de 4 anos, e porque unha compañera entrou de baixa porque tuvo que dar a luz e nos sustituíron esa plaza. Entón, asumín eu a titoría e recibir a eses pequenos e pequenas que levaban tanto tempo fora da aula, mostrarles esa aula vacía, non poder darles unha aperta, non poder darles un bico, e que de verdad que sin as vosas etapas é importante en infantil é que non traballamos sin ese contacto directo e foi un día moi emotivo de volver a velos, de ver como estaban de cambiados e de non saber que decirlles cara ao curso que ven, si van a poder seguir todos xuntos e separados, si vamos a seguir que eu xe parecía entre la mascarilla, la pantalla e me iba quitando para que me miran a boca, porque como dar clases sin que che vexan a cara, sin que vexan como se esticulas. Entón, todo isto foi e é unha necesidade imperiosa de poñernos as pilas. Non entendemos que se poida falar de un ensino tradicional. O aprendizaxe ten que ser significativo, ten que ser algo con implicación real na sociedade e nós desde o cole foi o que intentamos un pouco, de feito o que mantivemos foi o proxecto de centro para que os alumnos e alumnas sentiran que seguían traballando en algo útil que vai a ver toda a sociedade cando rematemos ese vídeo que estamos a preparar para mostrarlle a todo o mundo, pero ver como había xente que seguía, pois, como nai eu vivín cos meus fillos, non? Que as tarefas que mandaban era a copia do exercicio 5 da página 15, decía, isto non pode ser. Cando, se eso non tiña sentido fai 2 meses, pois agora ten todavía menos, non? Porque o meu fillo diante do seu ordenador, el solo copiando aquele exercicio 5 da página 20, decía, mamá, que aburrimiento, isto non quero facer, non quero, non apetece. Entonces, pues, nos volvíamos un poquinho tolas para intentar, pois, mira, hoxe unha das nenas que veu con un cestiño, con ramos de carabéis de papel e decía, profe Ana, fíxeno co tutorial que nos mandaches, porque de verdade, o que máis me sentí nesta época foi unha youtuber. E bueno, seguiremos falando ao longo do rato, por ahora creo que hasta aquí deixo. Vale, damos a palabra agora a Leo. Bueno, por non repetir, estou totalmente de acordo co que dixo Diana, non? Con esta perda de feedback do alumnado, porque moitas veces eu, por exemplo, estaba falando comigo mesma, o sea, era como
Mira, teño aquí un gran... O sea, quero dicir, era máis falar eu comigo mesma e darme unha clase magistral a min mesma, porque moitas, bueno, pois, ou non estaba, profe, que botaronme da chamada, bueno, unhas leas brutais, non? Pero, bueno, por non repetir, tamén notei unha fenda brutal entre o profesorado, non? Un pouco que contaba Ana agora. Houbo profesoras que nos fixemos youtubers directamente e houbo outras que non por culpa delas, obviamente, senón, pois, porque non tiñan os recursos, non tiñan os medios ou non tiñan as horas para formarse, quero dicir, falta unha formación brutal no profesorado. Eu notei compañeiras, pero desesperadas, pedindo axuda, casi chorando ou chorando directamente, en plan, é que non sei facer unha videochamada, non sei facer un vídeo, como faz estes vídeos? Entón, fomos as propias compañeiras as que fixemos vídeos para explicar como facer unha videochamada, como facer... pois como pasar da tablet, ¿no? Como compartir pantalla da tablet, o sea, cousas que son super sinxelas, pero que ninguén as explicara, nunca. Entón, claro, non estou falando de xente de 50 anos, que tamén, pero igual xente de 30 ou de 20, pero que non implementou esas novas tecnoloxías na aula e que de súpeto, bum, tens que facelo todo. Xente currando 10 ou 12 horas ao día, que durante 3 meses e correxir e dar clases, o sea, para min houve tamén unha, o sea, é verdade que é unha fenda brutal socioeconómica no alumnado, pero no profesorado tamén houve moita xente que non foi quen de adaptarse ao que pasou realmente mal. Entón, claro, para o ano que ven, se nos vemos neste segundo escenario, non, que comentaba Luís, que tamén formulamos na CIGA, de outro confinamento, ten que haber un plan moi complexo e moi profundo para que todo o profesorado poida dar clase cómodamente dentro deste novo confinamento, non? Que eso foi para min unha perda tremenda este ano. O sea, foi unha perda de oportunidades tremenda. Darnos o profesorado a todas unha formación, porque unhas aprendemos así un pouco unha loucura e outras de verdade que pasaron fatal e non foron capaces de chegar. O sea, eu teño compañeiras que non foron capaces de dar aulas porque non... O sea, chegaba a un nivel de desesperación que eso por unha parte. E outro, que as baixas, o que falaba antes Diana tamén, no, dos equipos de orientación, imaginados como foi no Xoán Carballeira que tivemos de baixa desde xusto 2 días antes do confinamento o orientador e a PT. O sea, quedamos totalmente e non se cubriron esas baixas. Entón, o sea, nós tivemos durante todo o confinamento, non tivemos equipos de orientación. Non tivemos directamente. E despois, tamén outra cousa que é que paráronse todos os plans e proxectos, por exemplo, o meu proxecto o sea, do equipo de feminismo, normalización lingüística, equipo de biblioteca, equipo de, bueno, temos STEM batch, bueno, non sei exactamente, non, este bacharelato de ciencias de excelencia, e todo iso quedou parado. Quer dizer, non só houve unha perda de calidade nas aulas normais, sí, senón tamén unha perda brutal de orzamentos e de traballo e de actividades en todos os plans e proxectos que tiñamos de centro, que quedaron, o sea, totalmente en pausa. Entón, que vai pasar tamén, non? Que vai pasar con eses plans e proxectos para o ano que ven? Nos perdemos un montón de cartos e actividades que tiñamos preparadas, que nos deron moitos quebraderos de cabeza, non? Aos que lles dedicamos moitísimas horas, que quedaron absolutamente aí, nun caixón, e non sabemos se as imos retomar ou non. E despois, con isto xa remato, o que falaba antes tamén da diferenza entre as clases da ESO, que eu dei clase, entre comillo outra vez, máis ou menos ben, non? Cunhas ratios pequenas, cun alumnado motivado, sobre todo os primeiros meses, agora xa estamos todas, non? Que queremos rematar, pero a situación de FP básica, que xa son unhas aulas complexas per se, pois neste confinamento que fixeron un desequilibrio total. Houbo moitas profes tamén desesperadas porque non eran capaces de dar clase. O sea, se xa lles costaba na FP básica, sabemos que non todas as aulas, obviamente non podemos generalizar, pero hai moitas aulas de FP básica con alumnado que xa ven rebotado de outras vías, pues, dunha ESO ou de outra FP básica, xente que nin sequera estaba escolarizada previamente. Entón, quer dizer, son unhas
é unha casuística totalmente distinta e non se pode tratar a un primeiro da ESO cunha estrutura socioeconómica decente que lle permita seguir as clases cunha FP básica que non ten absolutamente nada que ver. Nada que ver. E non si que notamos, o meu tiven a sorte este ano de dar en segundo, entón simplemente esta situación foron 2 semanas, porque despois xa empezaron coas prácticas. Pero as miñas compañeras que daban en primeiro, o sea, foi unha desesperación total, porque se xa é complexo de por sí adoitar todos os protocolos para facer a docencia telemática, nestas clases que xa viñan cunha complexidade previa, que moitas veces tiñan, non, o sea, xente incluso, por exemplo, que por poñer un exemplo, nós tiñamos alumnado que viñan do Príncipe, bueno, que agora xa non se chama Príncipe Felipe, non me lembro como se chama, pero bueno, que vivían no centro, non? Nun centro de menores. Entón, estamos falando de casuísticas totalmente distintas que ninguén lles fixo caso, non? E isto foi para nós unha das eivas máis grandes dentro de todo o que xa falamos, que estou totalmente de acordo. Esta tamén hai que apuntala porque foi grave e sigue sendo grave. E xa, perdón. Sí, Marusa. Ola, pois nada, intentarei non repetirme, estou de acordo con todo o que se dixo até agora. Vimos o inicio da crise que, bueno, que a Consellería improvisaba continuamente, que ademais notábamos ese desprezo polo profesorado porque non había ninguna comunicación con el. De feito, en principio se dixo, bueno, pues que todo o profesorado teña que asistir aos centros, rectificouse en que só aquel que determinase os equipos directivos sobrecargándoos. Bueno, nese momento, a partir de aí, xa os equipos directivos estiveron sobrecargados todo este tempo, non? E, bueno, foron rectificando sobre a marcha e xa digo, improvisando. Nos, a mediados de abril, fixemos unha enquisa ao profesorado dende a CIGA e a que contestaron máis de 6.000 docentes e de aí, bueno, sacáronse moitos datos, pero así por destacar algún deles, non? O 95% dicían que realmente era insuficiente, e, bueno, e con notas moi baixas se valoraba a actuación da Consellería, porque o que fixo foi que non había unhas instruccións, como xa se dixo por aí, non había unhas instruccións claras e 2/3 do profesorado dicía que non tiña ningún tipo de orientación para seguir o seu traballo, non? E as orientacións, e os que sí que decía que tiñan algún tipo de orientación, pues, a maior parte viñan pues, de compañeiros, comentaba Leo antes, non? Que entre o profesorado se axudaba ou volvo outra vez aos equipos directivos. Entón, só 20% do profesorado neste momento nos dicía que podía contactar perfectamente co seu alumnado. É dicir, hai un 80% que tivo problemas para facelo. É dicir, unha porcentaxe maior ou menor do alumnado. É dicir, isto é un dato que penso que é brutal, non? Que o 80% do profesorado non poidera contactar co seu alumnado de xeito máis ou menos normal. Entón, volvemos ao que se comentou, xa comentaron, eu creo que todas as compañeiras que falaron ata agora, a importancia da presencialidade. Sí que é certo que temos que estar preparados e que aprender de todas estas, decir, analizar, non, todas as eivas que houbo e todos os problemas que houbo, tanto, bueno, problemas, xa empezando polos problemas de materiais, de conexión, de que o propio profesorado tivo que poñer, evidentemente, os seus medios, analizar todo isto e no caso de que nos víramos pues, durante o curso que ven obrigadas a pasar algún tempo, ¿no? Outra vez confinadas ou ter que facer sistemas mixtos, porque a cuestión é que non sabemos que vai pasar o curso que ven. A Consellería, polo que se ve ata agora, parece que ten a intención de comezar como si non tivera pasado nada. É dicir, aí houve unha mesa sectorial sobre o calendario escolar, aí non hai ningún tipo de, pois nada, de comentarios siquera sobre que cousas distintas van pasar o curso que ven. Entendemos, non? Dende a CIGA, que se non hai unha análise, se non se poñen medios, vai que partimos dunha situación na que o alumnado, pois, bueno, o terceiro trimestre foi moi anómalo e o que comentaban, non? Todas as compañeiras, que esas diferenzas, bueno, esas fendas, non digo xa digital, xa digo fendas sociais,
pois fixeron que haxa alumnado que vai comezar o curso, tendo que ter un reforzo moi importante. Si no orzamento non se ve, ademais polo que dixo Feijóo, que lle sobraban os cartos en ensino, non se ve que vai haber un orzamento para diminuir as ratios, nin para poder aumentar as distancias entre alumnado, adaptar os espacios, non vai haber nada disto, e vamos a empezar un curso normal, eu sei que, non sei, penso que vamos volver outra vez a improvisación. Si sigue este goberno e si sigue este presidente e esta conselleira, o que imos ter é outra vez máis do mesmo, porque nós temos un documento con propostas concretas para todo, para a adaptación a nivel dos centros, e non só iso, de higiene, protocolo, que é un documento para o debate, pero de momento non temos con quen debatir. Entón, simplemente o deixo aí, era por aportar algúns datos concretos que nos deu esta enquisa que fixemos e por falar do que nos foron trasladando tamén a afiliación aos locais, de sensación de abandono por parte da administración, o único, carga burocrática, sí, ter que facer informes, pero ao final tivo que resolver o profesorado e o alumnado e as familias, evidentemente. Eu falo do punto de vista do profesorado. Entón, nada, deixo aquí os comentarios e para que interveñan xente. Sí, Martiño. Hola. Hola, hai sonido? Sí. Nada, eu o que quixera sería a mellor comentar un poquinho a experiencia que vivimos nós no noso centro. Pero, antes de iso, o que habería mellor que pensar é que, tal como decía Luís, que quedaron as eivas ao descoberto, pero as eivas xa veñen desde antes da pandemia, antes do COVID. E logo, durante o confinamento surdiron un montón de cousas, un montón de problemática que cada quen tivo que ir solventando como boamente pudo, en todos os ámbitos, no ámbito familiar, no educativo, no sanitario. Entonces, no caso que nos ocupa agora, no noso centro hubo un criterio de, en principio, establecer unha comunicación fiable entre o alumnado e o profesorado, entre o profesorado e as familias, e tratar de crear, digamos, ese sistema de comunicación para poder interactuar entre todos. E nese sentido, penso que foi bastante efectivo e, polo menos, había unha fluidez de información. Pero, claro, é dicir, non deixa de ter toda a problemática que describistes antes. Entonces, non sei, é difícil educar e formar cando non hai medio realmente, é unha improvisación absoluta. E agora igual, digamos, estamos nunha fase máis, non sei, que realmente, non sei como explicarlo, estou un pouco nervioso, que, estou bloqueado. Paso a palabra para outro e despois se acaso interveño outra vez, vale? Perfecto, Martiño, grazas. Vamos a pasar a Moital. Un segundo, que te reinicio. Dalle aí o audio. Agora sí. Agora xa te escoitamos. Nada, que non sabía se intervir na primeira quenda. Creo que vou esperar na segunda, pero dúas ideas rápidas. Nada, o que dicía que destacaba Óscar sobre o ratio de alumnos por clase, que para mí é o que miro dende fora, porque agora mesmo estou dende fora, miro o máis importante no próximo ano. Nese ano, como dicía Marusa, que apuntaba que a segunda parte que quere empezar o curso como se aquí non sucede nada, cousa que me parece, non sei, sorprendente, digamos. Mais vendo, como tamén dicía Martiño, que isto non son un problema que
que de agora, que o que pasou que destapou o COVID-19, no que nos últimos 10 anos máis de 1000 profesores quedaron fora ou non chegaron a entrar no que esta gran familia. Nada máis. Ben, vamos ahora, Cristal. Bueno, eu coincido como nai e como representante das familias con moitas cousas que comentaste desos mestres e desde logo poño en valor todo o vosso esforzo, sin recursos, ás veces sin coñecementos, sin instruccións para facer o que fixechedes. Pero bueno, nós como familias tamén temos que ser críticos coa situación e bueno, eu quero empezar polo positivo. Eu creo que este confinamento nos trouxo cousas positivas a nivel familiar que se evidenciaron, que os nenos e as nenas tamén estaban felices de ter a papá e a mamá en casa, ou sola mamá, sola papá, todo o tempo, e facer todo tipo de cousas con eles. A verdad que aumentou a creatividade un montón nas casas, fixemos de monitores e fixemos de mestres e mestras e, bueno, a verdad que todo por eles, que foron uns campeóns. Despois, eu creo que surdiron colaboracións tamén de todo tipo, a nivel social, a nivel asociativo, de maneira formal e informal, que fixeron que este confinamento e todo o drama se levara moito mellor. E despois, para nós, como Federación de AMPAs, o positivo é que estivemos moito máis unidos, vendo realmente necesidades das familias de Moaña, que, bueno, a Tantón igual non éramos tan conscientes, e tamén participamos con outras AMPAs en videoconferencias para un pouco falar do que nos pasaba, do que nos estaba pasando a todos en distintos puntos do país, non? E sacar conclusións que, bueno, máis ou menos veñen sendo como as que estamos comentando. Eso é o positivo. Despois, a parte negativa que nos vimos dende as familias, por suposto, é a falta de presencia da Consellería de Educación para dar solucións a moitas carencias que houbo, e o máis preocupante para nós, como familias, foi a falta de atención emocional aos nenos, sobre todo infantil e primaria, como decíades. Veíamos unha carga de tarefas enorme, en algúns casos. Como todos sabemos, hai mestres e mestras que sí que se toman a súa profesión moi en serio, se adaptan, son capaces de tirar pa diante, aprender sobre a marcha e sacar o mellor da situación e estar ao lado dos alumnos. E tamén sabemos que hai mestres e mestras que se acomodan, incluso nesta situación, vale? E deixaron de ter contacto cos alumnos e todo eso. Entón, as familias botamos de menos que se dedicaran máis tempo á parte emocional. Unha simple chamada, unha videoconferencia, como estás levando isto, que estás aprendendo, a que xogas, non sei, contacto, inda que fora a través da pantalla, e non solo tarefas e deberes a través de múltiples plataformas, que iso tamén foi algo que vimos moi negativo. Eu creo que os centros, en moitos centros, eu falo de Moaña, non tiveron un criterio único de falar o equipo, o claustro, e decir, vamos a utilizar esta plataforma e vamos a mandar as tarefas a partir de esta plataforma única. No. Cada titor ou titora facía como podía, e o entendemos, vale, pero foi un caos, porque había, sobre todo na ESO, rapaces e rapazas que tiñan que facer deberes e tarefas en distintas plataformas. Registrarse en unha, registrarse en outra. Imaginade o caos e o estrés que é eso para os papás e as mamás, que algúns, eu afortunadamente sei do tema, algúns non tiñan nin idea de por onde empezar, nin idea. Entón, claro, é distinto según de que nivel falemos, ¿no? De que nivel educativo, cambia bastante a cousa. En infantil non ten ningún sentido as pantallas, ningún sentido. Aprendizaje para a vida, emocional e punto. E acompañar en este proceso
o que se poda. Primaria, pues bueno, algunha tarefa, pero decía, pero non necesitamos que lles manden tarefas, como dicía, desde completar, de facer fichas, porque eso non é formación en novas tecnoloxías. Eso é, te mando un PDF ou imprimes. Outro problema que tivemos, moitas familias non tiñan impresora. Como seguían os deberes? Menos mal que había quioscos de Moaña que ofreceron ese servicio. Nos mandades por mail as tarefas e logo vides a recoller as impresións. Home, non pode ser eso. Non se podía sair de casa e había que sair para buscar os deberes dos rapaces. É unha locura. Despois, aparte das tarefas que eran sin sentido, o sea, quero decir que nesta situación o menos importante eran os coñecementos. Non sei, outro tipo de aprendizaxe será o importante, non? E nesto o noso sistema educativo peca bastante. Quero decir que necesitamos outro tipo de metodoloxías, no clase magistral por unha pantalla. Despois votamos en falta, e é unha necesidade e se evidencian as desigualdades en este confinamento máis que nunca. Atención á diversidade, por favor. Atención aos NEAES. Sufriron o insufrible, tanto o alumnado como as familias. Familias que non sabían, non tiñan nin estrategias, ni maneira de entreter os rapaces. Nos solicitamos xa desde finais de marzo, que varias veces o Faro de Vigo nos chamaba, bueno, e que opinades e tal, e como estabas vivindo isto? Dixemos, por que non se poñen os equipos de orientación ao servicio das familias que máis o precisan? Os de NEAES, necesitamos que os chamedes, que lle dedes instruccións, que estedes aí apoiando, sobre todo a eles, porque nos non van a ser capaces de levar este confinamento con eles de xeito un pouco positivo. Entón, o tema da atención á diversidade é básico e fundamental. Un neno con TDAH non pode seguir unha clase a través dunha pantalla e non pode seguir as tarefas igual que os demais, por poñer un exemplo, vale? E moito menos o das notas. Eso veíamos completamente inútil en esa terceira avaliación, calificar e poñer notas. Non era eso o importante, poñer as notas, vale? Despois, se evidenciou bastante, como decía, a falta de formación do profesorado en TICs e en outras moitas cousas, non? Creo que hai que dar unha formación continua, tanto en TICs como en novas metodoloxías ao profesorado. Invertir máis en investigación educativa e en innovación educativa. Me parece que nun programa electoral eso é básico. Ten que haber diñeiro para a investigación. A investigación non só en ciencia, a educación ao final forma parte de eso, e hai que invertir para que saian proxectos nos centros escolares, porque senón é imposible. E despois, o tema da fenda digital, aí tamén vimos as familias que había moitas carencias. De feito, Moaña, o Concello de Moaña sí que xestionou moi ben o tema das necesidades que iban surdindo, a través de kits digitais que se entregaron ás familias que non tiñan conexión a internet nin ordenador. Polo menos esa parte a tiñan cuberta. A Xunta prometeu que iba a repartir non sei cantos kits e nada. E a parte coincidiu que no equipo da Federación de AMPAs tiñamos unha persoa que traballaba na empresa que estaba preparando os seus kits que encargou a Xunta. E esos kits non daban saído. Ao final, o Concello foi o que solucionou, o noso Concello de Moaña foi o que solucionou ese tema. Imaginade, un caso concreto. En un aula de primeiro de bachillerato había un solo neno que non tiña conexión a internet en casa, nin tiña ordenador. Pois chegou o ordenador e o kit digital a finais de abril ou principios de maio. E todo ese tempo estivo facendo as tarefas co móvil. Imaginade as dificultades, non? Despois, unha cousa que tamén vimos que non se prestou atención é as familias monoparentais e monomarentais. Imaginade, pois unha persoa, me vou a poñer eu como exemplo porque coincido neso, separada con un neno de 5 anos, teletraballando, intentando atender o neno,
e que non podía ni siquiera sair a facer a compra. Bueno, pois tiña que depender de outras persoas para eso e fun resolvendo, pero non todo o mundo tivo esa sorte e realmente hubo moitas dificultades. Familias que eran sanitarios ou de profesións esenciais que traballaron durante o confinamento e que fago cos fillos. O tema da conciliación tamén no confinamento foi un problema moi grave e o que non se prestou atención. E despois, o tema das desigualdades de xénero. Como todos sabedes, pois, desgraciadamente estamos nunha sociedade na que todo recae ou casi todo sobre a muller. Cuidado de persoas maiores, cuidado dos nenos, teletraballar, facer deberes cos nenos. E creo que neso temos que facer unha reflexión profunda cal é o papel, cal foi o papel do home e da muller no confinamento, porque realmente hubo moitas desigualdades. E despois, situacións de emerxencia social. Hubo familias que quedaron sen traballo e nos pusimos en contacto cos directores dos centros mediante un escrito para decirle: precisamos que nos digades que necesidades vos que coñecedes as vosas familias teñen para actuar, porque non vamos a esperar un mes, 2 meses para intervir e que estén en unha situación de emerxencia social. Entón, aí fixemos unha labor de coordinación entre os centros escolares, a Federación de AMPAs e o Concello, e bueno, o Concello aí actuou tamén bastante rápido porque deu uns cheques de emerxencia, uns cheques que tamén dá no Nadal, que reparte para facer compra. E máis ou menos se foi resolvendo eso, máis inmediato, vale? E bueno, non vou a estenderme máis, pero bueno, máis ou menos o importante creo que xa o comentei. Perfecto. Grazas, Cristal. Miriam. Espera que te logo aquí, te reinicio. Agora. Non me escoitades, sí, non? Agora sí. Vale. Dicía que, bueno, que tampouco querería falar así moito do que é a miña actividade profesional, pero me parece que ao final o que realmente aconteceu estes meses foi que o sistema quedou en evidencia. É dicir, era evidente, pero como que as cousas sean... A dinámica fai que as cousas funcionen normalmente, non? E creo que isto o que supuso foi un abrir de ollos necesario para todos. Evidentemente, a situación, a digitalización da ensinanza, pois fixose máis, a non digitalización, fixose máis evidente, pero eu creo que o problema é de base, non? E a base é o pouco interese que durante moitos anos leva levantando a educación pública. Levamos moitos anos reclamando unha educación pública de calidade e eu creo que ata os propios reclamantes en algún momento fomos rebaixando o umbral, non? Porque cada vez a asfixia era maior, entón era como, bueno, estamos pedindo isto, baixan tanto que nós estamos rebaixando as nosas peticións, porque eu creo que o abandono ao que se leva sometendo a educación, a sanidade tamén, a educación pública é brutal, é dicir, é un problema moi serio. Outro día falaba con algunhas persoas do tema e pensábamos que, en certo modo, teníamos a sensación de que esta era como a última oportunidade de rescatar a todos eses alumnos dunha ensinanza tan depauperada, porque eu non diría que é unha ensinanza pobre, porque eu creo que os profes, os pais e a comunidade educativa en xeral elevan moito o nivel, non? E son os que dan un nivel na maioría dos casos, non? Entón, pero sí que estamos aí, eu creo, nun final xa dunha cadea na que temos que ter moito cuidado, porque creo que se caemos de aí imos ter un problema moi serio cos rapaces e iso
está moi relacionado pois, cos currículums, con todo o que tedes que dar durante o curso, non? E como cada vez os profes e as profes e os mestres e as mestras vedes como o vosso tempo e as vosas posibilidades para incluir unidades didácticas que vos interesen desde outras perspectivas, desde outros puntos de vista, están absolutamente negados pola burocracia, por un montón de imposicións que vos a coñecedes. Entón, creo que estamos en un momento clave para que se produza un cambio a mellor en esa situación. En canto a isto que aconteceu, bueno, ao final creo que falamos moito de Fenda. Bueno, poderíamos falar de xente pobre, incluso, non? Que ao final o que pudemos ir vendo, non? Como os pobres, con ese nome que tampouco gusta, pois son os que se quedaron absolutamente atrás de moitísimas cousas. E logo foi horrible e de verdade tremendo a absoluta falta de atención aos nenos e as nenas con necesidades especiais. É dicir, é como se os tiráramos dun tren en marcha. É dicir, o tren que continúe como poida, pero estes quedan fora. Foi así. Os nenos e as nenas non recibiron axuda, non recibiron atención. É dicir, eu creo que para esas familias tivo que ser un auténtico drama vivir esa situación. E o peor está por vir. Porque que vai pasar en setembro? Os rapaces perderon tempo e entregaron máis ou menos tareas, bueno, foron facendo cousas, pero creo que non adquiriron os coñecementos o mellor que se esperaba que adquiriran en este período de tempo. Entón, que vai pasar en setembro? É dicir, os rapaces que xa de por sí teñen dificultades de aprendizaxe ou motivacionais ou de moitos tipos. Esos rapaces e esas rapazas son, bueno, pues creo que un obxectivo a ter en conta para o seguinte curso. Que vai pasar con eles? Que vai pasar cos alumnos de primeiro de bacharelato que ano que ven van estar en segundo? É dicir, que hai puntos de fricción aí que son moi sensibles e que a sensación que pode ter calquera é de absoluta indiferencia. Dicir, pois en setembro empezas o día 10 e vida normal. Quero dicir, pois hai uns que vayan apañando, os outros que vayan facendo que miren e se non saben 10 cousas que aprendan 8, que tampouco pasa nada, non? Cando o sistema fai tempo que eu personalmente creo que non funciona e polo tanto creo que a parte da situación sanitaria, que evidentemente se non hai vida non hai nada, creo que o gran cabalo de batalla que imos ter vai ser o da educación. Non me cabe dúbida, porque creo que se non se fai ben, as consecuencias a nivel educativo poden ser absolutamente desastrosas. E nada máis. Perfecto, vamos con Iria. Bueno, eu estou de acordo con todo o que fuchedes expoñendo, non? É evidente que esta situación non fai máis que poñer en riba da mesa o que levamos sufrindo no ensino co goberno e cos gobernos do Partido Popular, non? Pero nesta crise, nesta pandemia, evidenciouse a falta de interese polo ensino público que ten o Partido Popular. Evidenciouse dende os comezos, dende o primeiro momento no que eu non sei se lembrades o día que nos enteramos de que o día seguinte é voluntaria a asistencia ás aulas. Enterámonos pola prensa. É dicir, nin tan sequera esa planificación, non? De base, de coñecer como íbamos a explicar co alumnado, como íbamos a transmitir ao noso alumnado que era o que estaba acontecendo, ter unha mínima información de como actuar. Abandono absoluto, e na formación profesional atreveríame a decir que foi un pouquiño máis. Foi un pouquiño máis porque non se tivo en conta a especificidade da formación profesional.
porque estábamos rematando a segunda avaliación. Na segunda avaliación, os segundos cursos da formación profesional cando acceden ou non acceden o alumnado a formación en centros de traballo. Imaginadevos a situación, supoño que para todo o profesorado da formación profesional, na que non temos información, na que as instruccións non nos dan ningún tipo de información de como se debe levar adiante esa última avaliación para os segundos cursos, na que aínda así se empeñan, porque eu considero que foi un empeño, porque polo menos entendemos que a situación era complexa de por sí, pero bueno, había que entregar as notas antes das vacacións da Semana Santa. Total, que non sei por que había tanta presa, porque voltamos da Semana Santa e non tiñamos tampouco información de como continuar. É dicir, foi, bueno, unha absoluta falta de respeto cara ao ensino público, así de claro. É dicir, ese tipo de maneiras de actuar, sen ningún tipo de consideración, nin de ter en conta especificidades, é unha falta de respeto e nada máis. Ben, se falou moito de apoio á diversidade, de apoio ás necesidades educativas. Eu tamén o comentaba, eu, ao ser profesora de formación profesional agraria, sei o que é a falta de apoio deste goberno do Partido Popular ás necesidades educativas. Nos, dende Menega, temos claro que ten que ser un apoio total á inclusión dentro do sistema educativo do alumnado e alumnado con necesidades educativas especiais, pero para iso hai que aportar recursos, porque non pode ser que nunha aula ou nunhas prácticas de agraria, imaginadevos, as prácticas de agraria, pois tes que manexar ferramentas, tes que manexar unha serie de ferramentas que, bueno, que hai que estar moi pendentes do alumnado, non? Imaginémonos, pois unha aula dunha formación profesional básica con alumnado con necesidades educativas especiais, na que o profesorado moitas veces pedimos apoio, pedimos profesorado de apoio para poder atender a esas necesidades e para poder ter a maior seguridade posible. Moitas veces ese profesorado de apoio, na maioría dos casos, non chega, non? Dentro do Bloque temos claro que isto non é asumible, que debemos de fomentar a inclusión efectiva, non? De todo o alumnado, e para iso fai falta aportar os recursos necesarios. Ben, dixeche delo todo, prácticamente. Eu tamén quería decir, claro, eu, como son profe de FP, as prácticas son fundamentais, polo tanto, un ensino a distancia, pois imaginadevos, nos limita moitísimo. Nos precisamos estar no monte, estar na terra, traballar, no caso da agraria e noutras especialidades de FP, pois tamén son precisas a formación práctica, polo tanto, necesitas facela. Entón, a formación a distancia limita moito, claro, imaginade. Pero que, ademais, aínda cos módulos con formación que sí que podes impartir dunha forma máis teórica, eu penso que todos o vivimos nesta época, non? Ademais da fenda digital e todas as problemáticas que fomos vendo, o ensino é emoción, é emocional, é dicir, necesitas ter unha conexión, necesitamos vernos tamén moitas veces e necesitamos socializar, o alumnado necesita socializar nos centros e o ensino ten que ser equidade, polo tanto, a presencialidade nos centros tamén nos aporta esa equidade, non? Que é certo que temos que adaptarnos e que a teledocencia pois tamén aporta pois axuda en moitos casos e é un valor, pero a complementar, non? Debería ser o máis complementario posible. Sí, para os casos nos que non quede outra opción. E claro, pois falaba do total abandono da Consellería de Educación. Bueno, nos fixemos o traballo que tiñamos que facer, é dicir, eu penso que aquí todas e todos somos moi conscientes das horas que lle botamos o traballo, porque non é o mesmo volver a empezar, volver a plantexar a formación
tivemos que cambiar o modo de impartir as aulas. Tivemos que invertir moito tempo en preparar novo material adaptado a este tipo de formación. E fixémolo, e fomos adaptándonos, e fomos tirando, e fomos chamando aos nosos alumnos, é dicir, estivemos tirando do alumnado, que casi foi o máis duro, porque tamén o alumnado necesitou apoio nesta situación. Fomos facendo, ben, vale, foi unha situación excepcional, fixémolo. O que non pode ser é que a estas alturas, dende a Consellería, se nos dé a entender, non se este xa poñendo enriba da mesa as diferentes posibilidades, os diferentes protocolos a seguir en setembro. É dicir, e dar a sensación de que vamos a seguir como sempre. Pois non, nun caso excepcional podemos asumilo, pero que non pode pretender que sexamos nosos que tiremos do traballo que ten que ser o traballo que ten que realizar a propia Consellería. Bueno, en xeral, xa vos digo, eu penso que todo o que falachedes, pois estou de acordo e habería moitas outras cousas, non? Pero bueno, incidir niso, incidir en que isto é un reflexo do que xa tiñamos, como decía Miriam, é dicir, non fixo máis que poñernos en riba da mesa o que tiñamos, o pouco interese do Partido Popular no ensino público, e bueno, que foi unha situación dura, pero tamén foi unha situación na que aprendemos cousas. Tamén é moi importante que a partir de agora, o que apuntaba tamén Leo, non, en canto a formación do profesorado, porque, claro, moitas desas horas a moitas e a moitos se nos foron en formarnos para a nosa conta. A mí non me chegou ningunha notificación da Consellería ofrecéndome nin sequera unha formación básica para utilizar a aplicación esta Webex. Vale? Porque te mandaron, non sei a vos, pero no meu caso, a min solamente me chegou un PDF de 2 follas para instalar e o básico, bueno, vale. É dicir, nin sequera iso, nin sequera unha formación online para aplicar novas metodoloxías na aprendizaje, no ensino, é dicir, que podamos ter unhas ferramentas de base. Ben, bueno, por esta quenda penso que chega, eu simplemente decir que bueno, que estou totalmente de acordo co que compartichedes o resto, non? Ben, Luís, vamos aí con esa segunda volta. Bueno, non sei se hai alguén que queira falar, se Martiño quere comentar algo, está por aí Juan tamén, que está calado, non sei se queres comentar algo, pero se non, doulle eu, vale. Bueno, eu quería decir unha cousiña antes de que pasemos á segunda parte, que me esquecín. Que, bueno, neste tempo se falou moitísimo dos plans de reforzo e dos plans de recuperación de materias pendentes, non? Parecía que este ano iba a haber un exceso de flexibilidade para que os rapaces pasaran coas materias que fose, quero dicir, non importa para que pasen de curso, pois a cantidad de materias suspensas, etc. Cando, a día de hoxe, nos centros de ensino, os plans de reforzo e os plans de recuperación de materias pendentes son unha auténtica utopía. É dicir, hoxe en día, cando un rapaz lle queda pendente unha materia que cursou nun curso anterior, no ano seguinte non hai espazos, nin tempos de reunirse co profesor para traballar esa materia. E temos que traballar a materia pendente dos alumnos nos recreos, cando podemos. É dicir, se un rapaz non foi capaz de superar unha materia seguindo as clases, coa asistencia do profesor, etc., como vai a ser capaz de recuperarla despois de maneira independente? É dicir, cando neste tempo falaba a ministra de precisamente que non pasaba nada, todo se vai a recuperar para o ano que ven, os plans de reforzo, claro, os plans de reforzo sin máis apoio de profesorado é unha falacia total. É dicir, nos agora mesmo se poñen os reforzos en función de se hai horas ou non hai horas para poder facelos. Despois, os reforzos non poden ser facer máis exercicios de lingua castelá e máis exercicios de matemáticas. É dicir, teñen que ser reforzos en destrezas competenciais.
e hai que organizalos de outra forma, é dicir, teñen que ser coordinados por todo o centro e non poden ser de materias específicas ou exercicios específicos. E despois, nada, simplemente quería recordar isto das materias pendentes porque me parece unha auténtica utopía na que todos os profesores nos recreos vamos facendo o que podemos e é algo que, sinceramente, nunca se chega a recuperar. É dicir, é algo que por desgaste todos acabamos pois pasando un pouco porque vemos que os rapaces teñen que facer un esforzo que está totalmente fora de lugar e que ao fin e ao cabo non acaba chegando a ningún lado tampouco, non acaba revertindo nunha mellor aprendizaxe pola súa parte. Entón, bueno, quería simplemente destacar isto porque parece que se puxo como solución a todos, os plans de reforzo e os plans de recuperación, pero realmente se non se abordan con reforzo do profesorado, con flexibilidade para os encontros dos profesores cos alumnos para poder levar a cabo eses reforzos, é dicir, se non se flexibiliza o que dixemos antes, non, o currículum, pero tamén se inserta dentro desa flexibilidade os plans de reforzo e de recuperación das materias pendentes, isto sigue sendo unha auténtica utopía, claro. Simplemente quería destacar iso. Ben, pois, primeiro quero agradecervos as vosas achegas porque foron moi complementarias, tanto desde a perspectiva educativa, non, do profesorado, como tamén do persoal da administración ou no caso das AMPAs, non, e do alumnado de distintos niveis educativos, polo tanto, pois danos unha visión así moi completa, non, da realidade que eu creo que compartimos no fundamental. Efectivamente, aquí sufrimos o impacto, non, de unha crise que non agardaba ninguén e que provocou unha conmoción e un caos, pero iso foi agravado, por un lado, efectivamente, pola situación da que viñamos, como consecuencia das políticas de desmantelamento da reducción do orzamento do profesorado no ensino público, non, que é unha responsabilidade do PP, pero eu dicía que non é só do Partido Popular, porque claro, isto ven dunhas reformas que se produciron despois da crise de 2008, onde se reduciron os orzamentos públicos, onde se marcaron unhas orientacións en canto ao gasto público, cambios a Constitución precisamente para iso, estabilidade orzamentaria, control do gasto, reducción de persoal, etc. Iso é, digamos, un modelo que foi implantado por imposición da Unión Europea e que foi asumido no fundamental, iso tamén se pode aplicar ao ámbito sanitario por parte dos dous grandes partidos do sistema. Iso eu creo que hai que telo en conta. E claro, isto viuse agravado, multiplicado pola nefasta xestión da que ten responsabilidade do Goberno Central, pois todo o Goberno da Xunta, non? Polo caos, pola improvisación, que non foi unha improvisación do primeiro día, senón que se prolongou ao longo do tempo, e despois, pola incompetencia, porque descargou toda a responsabilidade nos centros e no profesorado, e porque, ademais, a Xunta do único que se preocupou é de crear unha especie de decorado, non? De contar un relato, non? A través da mediática pública, sobre todo, o señor presidente e a señora conselleira, e que isto era prácticamente, pois, o milagro galego, non? Que algúns lle compraron o produto, non? Cando a realidade é o que estamos vendo aquí, non? A realidade son todos ese desastre, non? E a resposta que se dou a esta situación foi unha resposta comunitaria, social, de organización no ámbito profesional e no ámbito social, como contastes aquí, e iso vale tamén para outros sectores, porque foi o pobo que foi esencial, o pobo traballador que lle dou resposta a esta situación, non? Entón, aquí temos un impacto brutal no educativo, no social, no emocional. Gustoume moito todas as intervencións que falastes da cuestión emocional, porque eu creo que é un dos aspectos fundamentais. E hai que ter en conta unha cousa, o emocional tamén cae sobre as costas do profesorado, porque estamos falando do alumnado principalmente, non? Efectivamente, o castigo emocional máis grande vai sobre o alumnado, non? Por esa dificultade para socializar, para participar, non? Para o papel ese que creo que era Guiana quen falaba diso, non? Da importancia que ten a socialización a través da escola, non? Para calquera comunidade, non? E para a xente nova. Pero afectou a toda a sociedade, o profesor tamén tivo esa carga e tivo, a pesar de todo, que facer un traballo inxente, que seguro que en parte se fixo mal por descoñecemento, por falta de formación, pero hubo un grande esforzo tamén para intentar paliar todos os desastres, non? E a desaparición da administración. Entón, eu creo que, tendo en conta isto, non? O que temos que procurar é aprender algunha lección, non? Eu creo que aquí destes moitas claves
do que temos que aprender desta crise, deste desastre, onde temos que poñer o foco, non? Porque, efectivamente, as crises poden ser aceleradoras de mudanzas, non? E por menos da necesidade de construir outra sociedade, de outro país e outro ensino tamén, non? Ou polo menos de dar esa batalla, porque agora efectivamente vai haber un confronto ideolóxico de novo, as crises sempre dan lugar a iso, porque vai haber quen queira avanzar na dirección contraria, non? De avanzar na privatización, no negocio, non? Estamos vendo como se está falando de todo o tema das tecnoloxías postas ao servizo precisamente de máis negocio, está se falando da telemedicina, da teledocencia, en fin, hai quen vai querer ir por aí, non? É por baixar dereitos, por reducir dereitos da clase traballadora e tamén nos servizos públicos, e hai que temos que defender unha sociedade diferente, non? Por lo tanto, non podemos caer na trampa tampouco que nos presentan agora como a volta á nova normalidade, non? Se esa nova normalidade volver ao pasado, non? A todo o que se fixo tan mal, pois non o queremos, non? Eu creo que temos que reclamar outra realidade, non outro país distinto e outra educación. Entón, nese sentido, o que temos que ter en conta que o sistema educativo, eu creo que quedou reflectido en todas as súas intervencións, é fundamental para construir un país que teña máis equidade, que teña máis justicia social, que teña máis cohesión social. É dicir, eu creo que quedou claro nas nosas intervencións todas a importancia. E a ver se iso é unha lección tamén que saquemos desta crise que ten o ensino público para construir unha sociedade máis cohesionada, con máis igualdade, que atenda tamén a desigualdades sociais e a diversidades que as corrixa, non? Que interveña para corrixirlas. Entón, iso ten que ser unha prioridade absoluta do ensino público, non? Investir aí un grande esforzo e aumentar os orzamentos para evitar iso, non? E tamén ten que ser a oportunidade para o desenvolvemento, para a modernización, para a actualización, para a formación e para entrar nunha realidade dun ensino diferente, como dixemos aquí, con outras metodoloxías, non? E no cambio do modelo de aprendizaxe, non? Entón, iso levanos xa a algunhas propostas que eu quería comentar con vos, non dá tempo a desenvolvelas todas, pero que no fondo se poden resumir nunha, non? Que é máis orzamento, non? Se máis orzamento non se pode facer un ensino diferente, porque sen máis profesorado, sen unha menor ratio por alumno, sen máis gasto para atender a diversidade e o alumnado con necesidades educativas especiais, sen máis investimento para a modernización e para a innovación, pois non vai haber a posibilidade de facerlo, non? Entón, nesse sentido, nos marcamos na nosa proposta de goberno o objetivo de chegar progresivamente ao 7% do gasto do PIB en educación, que é a media que teñen os países europeos avanzados, non? E que está nos luz neste momento, porque en Galicia estamos alrededor do 3%, fixademos o que temos que medrar, pero ese tamén foi o objetivo que marcou o Consello Escolar do Estado para os próximos 5 anos, entón ten que ser, digamos, un objetivo central e prioritario. Iso ten que ir acompañado das conseguintes reformas legais e reformas estruturais no ámbito educativo, non todos os temas que estivemos falando aquí. Que hai que facer unha nova lei de educación, hai que derrogar a legislación que hai de ámbito estatal, que foi moi regresiva neste sentido, hai que revertir esa tendencia a investir cada vez máis dinheiro no ensino privado e investir no público. En fin, hai que facer reformas tamén e un novo marco legal para a formación profesional, que é clave tamén neste momento, adaptando máis a realidade do país, con novas ofertas formativas e novas metodoloxías tamén neste ámbito. E despois hai outras cuestións que eu creo que non tratamos aquí, pero tamén son importantes, que o tema dos comedores, dos libros de texto, do transporte, de cantidad de cousas que están aí tamén sobre a mesa que tenemos que valorar, non? En todo caso, eu quería comentarvos así algunhas propostas, non todas, non sería unha intervención moi longa, non falei, por exemplo, dunha cuestión tamén que para nós é fundamental, que é o papel que está tendo o ensino na desgaleguización da sociedade, por exemplo, non? É dicir, algo que debe ter un ensino público dun país é, digamos, estar en liña coas necesidades do país, coa cultura do país, coa identidade do país, tamén co idioma do país. Non pode ser un ámbito de confinamento da lingua, de apartheid lingüístico, de prohibición do uso da lingua en materias que son troncais e que son tamén materias que crean prestixio social para a lingua. Entón, o que fixo o Partido Popular neste sentido foi absolutamente deleznable, no xento, e o noso compromiso é derrogar ese marco normativo e crear un marco normativo que lle dé a lingua o papel que debe ter unha sociedade como a nosa, non? Temos medidas, un conxunto de medidas tamén en materia de igualdade de oportunidades e equidade de atención á diversidade, que foi un tema que saiu en todas as intervencións,
o tema do fracaso escolar, o abandono educativo, a rede de atención á diversidade, o compromiso que debemos ter tamén con maior investimento na escolarización de alumnado con necesidades educativas especiais, non? Vos falastes aquí dunha eiva fundamental que se notou neste contexto que foi a falta de medios para a orientación educativa, para o apoio psicopedagóxico e emocional, non, que hubo neste contexto. Entón, iso é fundamental para o noso sistema educativo. Grande parte do incremento de orzamentos deben ir a ese campo, non? En fin, que me quedan moitas cousas comentar, non quero estenderme moito, entón podemos agora abrir, se queredes, unha rolda tamén, e eu despois, sobre as 7 ou así, teria que desconectarme porque teño que ir a Vigo a unha reunión. Entón, bueno, 7:10 podemos, ou podría estar acompañándoos. Vale, eu, se me permitides, vamos dar voz a Juan e vou a decir a mí mesmo un poquinho pola perspectiva dos concellos, que tamén é importante e Cristal, a verdade, que fixo fincapé en iso. Entón, vou deixar primeiro a Juan Parceiro, que é concelleiro de ensino en Moaña. Hola, boa tarde a todos e todas. Si, eu podería falar como pai, como profesor non podo falar, tamén podo falar como concelleiro. Eu o que notei, sobre todo neste tempo, é a total incertidume que tiñan todas as partes, tanto as asociacións de pais, e nais, os mestres, as mestras, os equipos directivos, sobre todo. Eu estive en contacto continuo e diario con todos. O único que querían, e que está, de verdade, reflectistes todos e todas de maravilla, era algunha certeza, un pouquiño de cercanía, saber que había alguén máis aló que lles podería axudar a levar estes tempos de incertidumbre. De feito, no Concello de Moaña, porque non é un concello BNG, coñecedelos todo perfectamente, se toman medidas que son moi ben acollidas por toda a comunidade educativa, tanto para o tema da fenda digital, que é palmario, por iso repartimos tarxetas para que as crianzas que pudesen conectar as clases que daban as mestres e as mestras, repartimos equipos por todo o Concello, repartimos a maneira de que se pudesen conectar e demos, polo menos, algunha solución, polo menos hubo unha maneira de que a xente se sentise un pouquiño arroupada, nun sintres que, como dicíades absolutamente todos e todas, e niso somos unánimes, non hai nadie no outro lado, non hai ninguén. Está un abandono absoluto, que ven a reflexar o que dicía tamén Miriam, que o sistema non funciona. O que dicía Luís, o tema dos orzamentos, o tema dos cartos, o tema de que non hai xente, non hai profesorado, e os ratios cada vez son máis altos, agora saltou todo polo aire. Entonces, desde o punto de vista político, non podo estar máis de acordo con Luís en que a inversión ten que crecer exponencialmente. Non podemos deixar outra vez atrás a tanta xente como se deixou. Iso para min é o corolario final. Ogallá o consigamos. Gracias. Sí, eu un pouquiño en relación ao que ven de decir Juan agora, que é importante, a labor dos concellos, que ao final fixemos casi unha labor, en primeiro lugar, emocional, porque recollemos todas as incertidumes que tiñan as pais e nais, que tiñan os centros educativos, porque que tiña a xente en xeral, porque realmente te chamaba xente o concello, pois que realmente non topaba respostas, e a resposta sempre é buscar o máis próximo. E a parte do emocional tamén está o tangible, porque somos as administracións, movemos recursos tangibles
Juan falaba e antes se mencionou tamén o tema de internet para o alumnado, que tamén no noso Concello tamén fixemos a mesma xestión fora de que sexan as nosas competencias, porque ao final eu creo que o gran problema desta xunta, que é o gran problema desta xunta de Feijóo dende que están no goberno, foi que foron cargando os concellos de competencias impropias realmente para que actuásemos donde eles non querían actuar. Eles recortaron os seus orzamentos e o que fixeron foi trasladarnos, non digo o problema, porque eu considero que calquera cuestión relacionada co ensino e coa formación non é un problema, senón é un investimento que se fai para o futuro. Pero sí que realmente, pois, sin os departamentos de benestar social, esta crise teríase elevado peor, sin o voluntariado de protección civil, teríase elevado peor, sin incluso o traballo en cada concello dende levar uns libros, dende facilitar internet, dende incluso, e é unha cousa que tamén, Luís, isto é unha cousa que é un debate que teremos largo e tendido na próxima legislatura, e agardemos que o teñamos cunha xunta pois, gobernada polo BNG, eu agardo e agardo que así sexa, que é o tema dos centros educativos dos anos 60. Nos no caso do Concello de Boivos, por exemplo, temos centros educativos aínda dos anos 60, que realmente teñen teitos que hoxe en día non cumplen ni normativa, o sea, realmente o benestar da rapazada está tamén en que non están en condicións de desenvolver a súa vida educativa en eses centros, nin o profesorado de traballar en eles. É unha cuestión básica. E despois a terna discusión entre o que é mantemento en un centro educativo e o que é obra nova. A Xunta non se pode excusar en que todo é mantemento e que o Concello teña que estar gastando recursos que debería gastar en outros servizos que sí son competencias propias e realmente debería efectuar obras de mellora en todos os centros da comarca. Eu seguramente aquí non haxa ninguén de ningún centro da comarca que diga que o seu centro non precisa de actuacións, pero eu creo que ademais do investimento en profesorado, eu creo que tamén é importante o investimento en infraestructuras, porque realmente a infraestructura non é só mandar pizarras digitais, que a mí me parece moi ben e eu son un namorado do mundo digital, pero se tes unha pizarra digital en un espazo en que hai goteiras, en que realmente a calefacción non é que non funcione ben, é que realmente nun edificio dos anos 50, 60, o sea, estades traballando, estades tendo alumnado en edificios do franquismo, o sea, do franquismo no sentido de que realmente xa non é que sexan da democracia, que veñen do franquismo, son vellos hasta para o franquismo. O sea, para que sabes realmente tamén que é outra realidade que eu creo que hai que abordar, e sobre todo nos centros das parroquias, Luís, que son os que padecen moitas veces pois o ter menor alumnado, que hoxe en día debería ser unha ventaxa o de ter un ratio menor, e eu creo que hai que comentar tamén que ese ratio menor non significa que por ter un ratio menor teñas un centro en peores condicións ou realmente teñas profesorado tamén en peores condicións. E temos, Luís, se incorporou aquí Sergio Núñez, que antes non o puido facer, non sei se queres intervir. Hola, buenos días, ou boas tardes. Sí, que non puiden incorporarme antes. Bueno, non sei o que estou falando, pero, bueno, basicamente, sí que en relación ao programa do bloque na área de FP, pues, eu penso que aí é fundamental, bueno, me parece unha cousa fundamental que é vehicular de alguma maneira e coordinar as diferentes políticas de FP que a veces nos esquecimos, que pensamos só no ensino público, na liña de FP, independentemente non só da oferta de ciclos, por exemplo, por un exemplo, pois só hai 2 ciclos en toda Galicia de gandería agroecolóxica, non? Se somos unha potencia que só haxa un ciclo en Ribadeo e outro en Ribadavia, me parece que é, ou en Ponteareas, é algo que xa dá de por sí do interese que hai, non? Pero sí que hai outra cuestión que é que a FP reglada que temos no ensino hai que coordinala coa FP ocupacional, que é unha competencia galega, e que pois, o Servicio de Emprego, por exemplo, aquí do Morrazo, está totalmente descoordinado cos centros de FP que temos. A veces con oferta duplicada, outras veces non, un pouco en función tamén da oferta privada que hai de academias. É unha cousa que é fundamental neste período, non?
E logo despois, pois un pouco que tú falabas tamén me parece fundamental, que decir, a veces chegas aos centros de FP e os equipamentos que hai, pois nunhas cousas hai virguerías, pero noutras os espazos físicos que, bueno, dan pena, verdad? Entón, bueno, ao final, pois se vai suplindo moitas veces con moito esforzo do profesorado que vai adaptando no tempo libre como pode os talleres, pois para que haxa, pois claro, pois talleres que o mellor chega ao brao e estás a 30 e pico grados que non hai quen pare aí dentro, e é algo fundamental, non, para o futuro do país, claro. Ben, non sei se hai algunha intervención máis. Se non hai, pois, alguén? Bueno, se non hai, recollo este último comentario de Sergio, efectivamente coincido totalmente. De todas maneiras, tendes na web do BNG a vosa disposición o programa que está máis desenvolvido e no ámbito da FP, pois desenvolvense tamén máis medidas e máis propostas. Eu coincido en que se ten que coordinar o esforzo que se fai desde a FP no ámbito do ensino e a FP ocupacional, que depende de outro departamento do goberno, pero que, en todo caso, toda a oferta formativa que haxa no país ten que estar posto ao servizo das necesidades e das prioridades que teña o país. E se queremos desenvolver determinados sectores que consideremos estratégicos, desde logo ten que haber unha oferta formativa acorde, non, con esas necesidades e esas demandas. E coincido plenamente con o exemplo que puxeches, non? Bueno, por lo tanto, como xa último minuto da intervención, eu creo que estamos nun momento decisivo, non? Temos diante, dentro de 3 semanas, unhas eleccións, que eu creo que son unhas eleccións que están abertas, e, por lo tanto, son unha oportunidade de darle un cambio de rumbo ao país, de apostar por outro tipo de políticas. Eu creo que hai un descontento mayoritario, e as enquisas reflicten, non? De que hai aproximadamente o 60% da poboación que está descontento coas políticas do Partido Popular. O que pasa é que iso tense que convertir nunha mobilización en participación electoral, que é a grande incógnita que temos para que sexa realmente un cambio, que sexa un cambio galego, un cambio dirixido desde Galiza, por unha forza política propia, neste caso o BNG, que ademais que eu creo que neste momento, que é un momento histórico, non é un momento crucial da historia, non? Que estamos vivindo nós e que temos necesidade de nós e tamén a responsabilidade de darlle unha resposta a esta altura, pois eu creo que temos a sorte de ter a frente do BNG a persoa adecuada para este momento histórico. Non creo que é unha sorte ter unha persoa como Ana Pontón como líder dunha organización, polo seu talante, pola súa capacidade de empatía, non? De conexión coa xente, polo seu compromiso, pola súa entrega a este país e pola inteligencia tamén, pola visión que ten do futuro deste país. É unha persoa que ten esa visión do país como un país que ten que conectarse coa innovación, co coñecemento, coa ciencia, co ensino, por suposto, tamén, non? E que dar un grande salto adiante. E, por lo tanto, eu creo que se hai unha mobilización importante, non? Se hai unha participación alta, se conseguimos activar a participación, sobre todo, nas zonas urbanas e da xente nova, non? E da xente que quere un cambio, da xente que está descontenta, que a veces, por desánimo, non? Ou por resignación, pois vai a abstención é a grande aliada da paralización, non? E do pasado e do Partido Popular. E, por lo tanto, temos 3 semanas para facer moito traballo, non? Para mobilizarnos e motivarnos e para convencer a moita xente que realmente é posible un cambio que para este país sería un antes e un despois ter ao frente unha persoa, unha muller, unha líder como Ana Pontón. Eu creo que sería bo para o país, desde logo, non? Porque conseguiría mobilizar moitas enerxías, poñer o país en marcha, non? Romper con esas inercias do pasado, do que significan os gobernos da dereita, e tamén o centralismo que é letal para este país. Pero tamén sería un exemplo para o mundo, sería unha lección, unha mensaxe para o mundo do que quer este país, non? Poñendo a frente a unha muller como Ana Pontón. Por lo tanto, invito-vos a compartir este soño e de traballar para que, se queredes, desde logo, para que poidamos ese día celebrar un gran éxito para o nacionalismo galego, sobre todo para o país. Luís, me permites un segundiño para que interviña Cristal e Ana, que pediron a palabra e non te quixen cortar? Entón, nada, unha cousiña rápida, digo que Luís ten que marchar, entón, Cristal, se queres ti primeiro. Eu que teño que levar o meu neno e nada, quero despedirme e dar as gracias a todos. E de verdad que o que dice Luís que sería o desexable, que houbera ese cambio. Así que eu, nada, moita forza
y a ver si soñando grande conseguimos ese cambio. Eu, si vos parece, vou vos enviar unha lista de propostas que fixemos de ensino, dende a Federación de AMPAs, cousas genéricas de política educativa e logo algo máis concreto para Moaña. Vos lo mando por correo electrónico. O correo que me enviaste después enlace de Zoom y todo eso, ¿sí? Sí, o si quieres a través de Juan, si quieres... a través de Juan, vale, sí, de Juan o de Leticia, vale. Correcto. Vale, pues nada, o que precisedes de nós, pois aquí estamos, vale? No, pois veña, un saúdo. Cristal, que agradecemos moito a esas achegas do documento e o que dixeches aquí, que é unha visión, eu creo que moi avanzada, non? Tocando todos os aspectos que teñen que ver co sistema educativo e que haxa colectivos como AMPAs que se preocupen, non? E que teñan propostas e ideas tamén é fundamental para que a administración espabile, e se nos toca a nos tamén, temos que espabilar e ter ese diálogo permanente con vos. Vale, moi ben, gracias a todos, chao. Ana, unha pequeniña intervención que pedías a palabra. Vamos a ver, poño o son, xa estou. Eu non quería cerrar isto sin decir que necesitamos certezas xa, que parece que o curso se acabou e vamos a esperar para o curso que ven. Creo que non se debe perder o tempo que nos queda de curso para que chegue un protocolo que o 1 de setembro chegará moi tarde. Necesitamos preparar os centros a nivel recursos, a nivel de espazos, para ter o ano que ven todo ben acondicionado para recibir o alumnado. En infantil me parece imprescindible, pero creo que é importante para todas as etapas. Estamos nunha situación novidosa, única, esta situación de pandemia que non nos gusta, pero está aí, e temos que afrontala con seguridade e con calidade para o ano que ven, e entonces creo que necesitamos da Consellería que nos manden directrices urxentes e que desde aquí, desde este foro, se reclame esa intervención urxente. O curso empeza o día 10 de setembro e de verdad que 10 días non son nada para preparar toda a documentación que nos piden e, ademais, acondicionar espacios e materiais para unha situación nova. Esos orzamentos son imprescindibles, non sei que quere ese señor de desvialos, porque se xa non nos chegaba antes, agora menos. E logo outra cousiña, simplemente que me preocupa moito, as comisións de escolarización. Se suprimiron en esta situación, todo está en mans de inspección educativa. Entón, que garantías teñen as familias de que, cando non foron escollidas nese primeiro centro, de que de verdade van a ir ao segundo, de que se van a respetar os dereitos que teñen de acceder a ese centro que lles queda máis cerca ou que lles interesa máis educativamente, se agora as comisións non están en marcha? Entonces, eu creo que é algo tamén que hai que estar atentos, ver que pasa coas comisións, por que non se permite a súa celebración cando a día de hoxe xa se poden facer reunións de un número importante de personas que na maioría dos casos non superan o que son unha comisión de escolarización ou como non se fan por estes medios e quedamos en máis de inspección. Entón, me parecía que das comisións era importante decirlo aquí, polo menos a nosa Marín é algo que nos afecta, temos centros con nenos e nenas en espera e que ao mellor se van a un centro que non queren porque resultou moi sinxelo, porque así non teñen que aumentar profesorado. Nada máis, moitas grazas por convidarme a isto. Unha aperta. Moitas grazas, Ana. Coincido no que dixeches, desde logo é un momento de decisións urxentes. Eu antes falei de que o traballo que non fixo a administración estaba facendo un sindicato como a CIGA, que fixo un documento realmente moi elaborado, que é un documento para discutir en todo caso co goberno e con outros colectivos, pero é porque non está facendo a Xunta que debería facelo, non? Para mí foi unha xuntanza, un encontro do que aprendi moito, desde logo, porque, ainda que son ensinante, estou moi afastado, moi alonxado, e destes moitas visións así moi próximas, non, moi reais, e tamén con moita vocación, non, e con moito compromiso, e, polo tanto, agradezo a vosa participación, a vosas chegas, e seguiremos véndonos, espero, próximamente, xa de maneira presencial se pode ser, aí no Morrazo, e seguiremos traballando xuntos por unha escola mellor. Pues moitas grazas, Luis. Grazas a todos e a todas. E nada, vamos despedindo a conexión e seguimos en contacto. Veña, hasta logo. Hasta logo. Chao. Chao, Martiño. Chao.